Para a formación dunha duna, precisase fundamentalmente a forza do vento e a presenza de obstáculos, que en moitas ocasións son plantas. A formación das dunas secundarias, que son dunas de maior altitude que as primarias, que veremos máis adiante, débense fundamentalmente a presenza desta gramínea que temos aquí, que é o feo. Esta planta ten sistemas radiculares moi extensos e profundos que chegan incluso aos 2 metros, o que constitúe unha importante adaptación á escaseza de auga, e alcanza unha altura de entre 60 cm a 1 metro, de aí o seu papel primordial na fixación de area e formación destas dunas. Ademais, as larvas deste tipo de escarabello de San Xoán que observades aquí parecen ter predilección por alimentarse do seu rizoma, polo que, como vedes, o feo da praia é unha planta imprescindible neste ecosistema. Por outra banda, se tomamos como punto de referencia a praia e avanzamos cara ao interior, a nivel destas dunas secundarias aparecen as primeiras plantas fixadoras de nitróxeno, xa que os aportes orgánicos da ribazón non chegan xa a esta altura. Este papel o desempeña fundamentalmente a lucerna das praias, unha pequena planta pertencente á familia das leguminosas, pero que se diferenza das súas curmás de zonas de pradeira e herbeira por presentar folliñas máis engrosadas e peludas e unha característica cor verde agrisada que, como sabedes, son estupendas adaptacións para vivir aquí. Outro habitante desta zona con adaptacións similares é a carrasca de San Xoán, co seu tacto tan peculiar debido á súa pilosidade. De feito, o seu nome en castelán, algodonosa, danos unha boa pista. Como podedes observar, a cor é tamén verde agrisada, neste caso con tonos brancos, novamente cunha razón adaptativa. Todas estas características permítenlle resistir incluso en zonas de gran exposición ao vento, podendo atopala tamén nas dunas primarias. Nestes ambientes costeiros é frecuente encontrar distintas especies de alelí. Destacamos aquí o alelí das praias, cas súas atractivas flores de pétalos violáceos. Unha planta aínda abundante en Galicia, pero que vive nun hábitat moi vulnerable. Sirva de exemplo que esta especie aparece xa catalogada como en perigo de extinción en Asturias. Lembrad ademais que toda esta variedade florística sustenta tamén unha gran diversidade faunística a que dá alimento e a cubillo, desde aves como achoias ata multitude de invertebrados. Precisamente, moitos deses invertebrados son o recurso que veñen buscando as choias de bico vermello, unha especie de córvido cuxas poboacións están en declive pola degradación do seu hábitat. Un dos seus lugares preferidos son xustamente estes que estades a ver. Polo que aí tedes outra razón máis pola que respectar os sistemas dunares das nosas costas. Tamén é habitante habitual das dunas a carroucha galego-portuguesa, un escarabello de cor negra brillante moi activo polo día e que pola noite vive enterrado. Aliméntase de restos orgánicos e distribúese por todo o noroeste peninsular, o longo de Galicia e do norte de Portugal. Pero volvendo á botánica, sen dúbida alguna, unha das xoias destes lugares, que pode aparecer tanto nas dunas terciarias como nas secundarias ou nas zonas de transición entre elas, é a envigueira da praia, unha pequena planta de aspecto glauco e flores brancas. Presenta uns froitos moi curiosos, como vedes aquí. Se vos fixades ben, veredes que ten uns ganchiños cuxa función é aferrarse o pelo dos animais que pasen polo seu lado. É un endemismo da beiramar atlántica da Coruña, que está fortemente ameazado pola presión humana sobre estes areais. De feito, son xa numerosos os enclaves dos que desapareceu, como Corrubedo, e nos que está a un chisco de acontecer este desastre, como Doniños. Así que respectemos o hábitat no que viven todas estas especies, e un bo xeito de facelo é evitar andar polo medio das dunas.